Co ano a piques de rematar, moitos xa fan balance do acontecido. Deportistas lucenses como Saleta Fernández, Adrián Ben ou Manuel Freire pechan un ano e unha temporada histórica, poñendo o nome de Lugo no máis alto. E quero darvos as gracias no nome da Diputación de Lugo e de todos os veciños e veciñas da provincia, como dixen antes, este é o Concello dos Concellos, porque estamos orgullosos de vos. Cando vades por aí competir, levades o nome da provincia. Lugo é unha provincia moi pequena e conseguimos son así, ou conseguides os deportistas ser unha referencia e, bueno, iso orgullécenos a institución e a área de deportes en especial. Por lo tanto, gracias por ese esforzo e gracias por levar o nome de Lugo por o mundo adiante, que non é fácil. Eles xa son parte da historia do deporte nacional a pesar da súa corta idade. E froito desa brillante traxectoria, foron recibidos polo presidente da Deputación, José Tomé, e polo deputado de Deportes, Efrén Castro. Pois é un orgullo que se nos recoñeza pois todo, non só os éxitos, senón todo o traballo que hai detrás que facemos durante todo o ano para conseguir esos éxitos. Sempre é un honor levar a provincia de Lugo adiante, tamén o nombre de Viveiro, que é o meu concello, pero que che reconozcan o teu traballo e encima o presidente da Diputación de Lugo, pois é sempre unha honra moi grande. Poñer o nome da Deputación, da provincia, por suposto de Monforte, por todos os lugares onde compito. Está moi ben, claro. Tres lucenses que aínda teñen moita historia que escribir e que hoxe tamén foron agasallados por ser o espello de moitos e moitas lucenses. Sodes esa referencia para outros rapaces e rapazas, para outros lucenses, que co vosso exemplo pois podedes transmitirlles estes valores tan importantes nunha sociedade e que moitas veces se olvidan, pero que o deporte é a una moi ben. Tedes o honor de ser esos referentes e a responsabilidade de ser o espello onde se miran as nenas e nenos de hoxe para ser o mañá, pero que orgullosos estamos de que existan eses referentes. Esforzo e tesón como o da monfortina Saleta Fernández, campioa de España de salto de altura o pasado mes de agosto. 1,90, unha marca para a historia, que xa sitúa a altura das mellores saltadoras españolas de todos os tempos. Foi unha temporada complicada que ao final acabou saindo todo ben e pois iso é un recoñecemento tamén á superación e todo o que hai detrás deste ano. Deportistas lucenses no máis alto do panorama nacional como tamén monfortino Manuel Freire, que ensalzou este ano co título de campeón de España de descenso de augas bravas en longa distancia. Agora seguir adestrando e cando empeza a competir ao máximo nivel que poida. Presente e futuro do noso deporte. Fitos históricos como os do viveirense Adrián Ben, que aos seus 21 anos xa é a mellor marca dun español nun campeonato do mundo. Esa que logrou en Doha, sendo o primeiro español que alcanza a final dos 800 metros dende fai 28 anos. Penso en non estancarme aí, en seguir crecendo como atleta, seguir crecendo como deportista e como persoa, como acaba de dicir o presidente, que de aquí para arriba. Un ano para o recordo do atletismo e piragüismo da nosa provincia. O nome de Lugo seguirá soando por todo o mundo grazas a nomes como os de Saleta Fernández, Adrián Ben e Manuel Freire.